fatalista, que cualquier tempo pasado mellor nunha terra productiva, reciclada agora mesmo por nós, cando din antes de antes. Eu non sei de que ano están a falar, dime tú cual é o teu nome, de quen ese tú que faz. Saúde arroutada e emoción, 4 e 6 minutos, principio unha edición deste tempo tan bonito que mete medo, esta edición dedicada en exclusiva á expansión da música pangalaica, emoción a eito en Aberto por Reforma. É a proclama, é o manifesto da matraca perversa directamente dende a estrada coa voz abenzoada de Uxía Pedreira, de Vilaronte, pola banda da Mariña, pola banda de Foz. A nosa historia facémola nós. Para facer o seu mañán, unhas verdades non se ven por falta de audiencia, unhas idades non se sinten por falta de tempo, unhas vidas non rematan por falta de ganas. Unhas verdades non se ven por falta de audiencia, unhas idades non se sinten por falta de tempo, por falta de ganas. ¡Vamos de historia! ¡Con cariño! ¡Más fuerte! A nosa historia facémola nós día a día, facémola nós coa presenza que me esqueceu saudar, perdón pola miña mala educación, de Rosa Rodríguez, a flor da maía, esas mans perfectas para accionar todos os aparellos relacionados co son, de Concha de la Fuente. Hola, que tal? Diretamente de Ourense, exuberancia, calor, vitalismo, de Xurxo Souto e 15.000 gaiteiros máis dispostos, como facemos cada día, a expansionar toda a creatividade que xorde nesta parte do mundo. Estamos en Aberto por Reformas. ¿Algún comentario? No, veña, principiamos. Pois principiamos suaviño. Dicionario léxico de Aberto por Reformas. A palabra en galego expansiónase grazas ao mundo do rock and roll. Están xurdindo novos termos, novos conceptos, como estánse espallando, insisto, novas formas de calificar, como esa palabra que ata hai uns días era unha auténtica incógnita para nós, pero agora xa ten sentido de seu. Retobato, que significa? Xa nos o aclarou Rosaneiro, xa non lo contaches outro día, é máquina. Unha máquina de mallar, non? Máquina de mallar é o nome do disco do segunda maqueta deste grupo punk da parte do Val de Narón, pero ali, na terra de Trasancos, isto é, pola banda de Ferrol, chamado agora dunha forma un pouco moderna Ferrolterra, cando sempre foi a terra de Trasancos, pois a fresadora e incluso a rebarbadora chamanlle Retobato. A razón que a primeira marca de tan distinguida e fundamental máquina no mundo do agro era a marca Retobator. Collendo esa iniciación de poesía futurista, prácticamente, os rapaces do Val, no alpendre dunha das casas dos componentes, ou na casa dun dos componentes, xúntanse para armar música en clave punk. Si, xa sei que os Espístolos hai tempo que están retirados, pero esa xenreira profunda sigue bourando dentro de moitos corazóns. E despois desa primeira maqueta chamada Direitiños polo Rejo, agora chega Máquina de mallar, crítica social, palabra brava, ironía. Está a falar dun problema que lle chaman o alcohol en exceso. Retobato, principiamos a modiño, Máquina de mallar e Manoliño vai ao bar. Manoliño vai ao bar, pola culeta volverá,
petisco suave, delicado, breve, máis intenso para principiar esta nova edición de Aberto por Reformas. Retomato da banda do Val e ben perto do Val o próximo sábado en San Sadurniño nesa macro discotasca que lle chaman de cine vai principiar a aventura da banda de Poi, aventura ao vivo, xa saben, ese conxunto de músicos de aquén e da alén do Miño que dixeron que o río non era fronteira senón que é arteria de vida. Mesmo mañá e pasado soltaremos dous lotes ou dous petiscos de dúas entradas para esa aventura próximo sábado na macro discotasca de cine en San Sadurniño, aí neses outeiros que miran cara a banda de Ferrol ao vivo a banda de Poi. Unha viaxe no tempo para aprender a canción da terra, unha viaxe no tempo para invocar Concha de la Fuente a ese sabio do medioevo que lle chaman Prisciliano. Estamos viaxando no tempo. Chegamos ao século IV. Prisciliano enterrado na Catedral de Santiago. Epifanía priscilianista, ritual de iniciación telúrica, a banda de Poi o próximo sábado en De Cine pola banda de San Sadurniño. Reino dos carballos, orabas estrelas, falaba cos anxos, pregadallos grilos, os seu doce canto. Desperta conciencia con lume sagrado, na túa semente por o sol dourado. Non temes co futuro, nin co pasado, o presente a chave para non ser esclavo. Prisciliano enterrado na Catedral de Santiago, Prisciliano enterrado na Catedral de Santiago, Prisciliano enterrado na Catedral de Santiago, Prisciliano enterrado na Catedral de Santiago Splash. Dende o terceiro milenio versus a banda de Poi, viaxeamos ao século IV. A
eclosión sonora terá lugar próximo sábado en De Cine San Sadurniño pola banda de Ferrol. Temos máis novas que comunicarlle, señora, aquí en Aberto por Reforma. Porque seguen chegando recortes a nosa discotasca, verdade, Concha de la Fuente? Sí, señor, sí, señor. Temos unha comunicación, perdón a ti. Perdón, lembramos un enderezo primeiro. Efectivamente. Imos, pois, cando queiras. Aberto por reformas@crtvg.es. Repetimos, aberto por reformas@crtvg.es. Insistimos no efecto motorístico de por reformas porque un R duplo. Hai que escribirlo 2 veces, xa que escribimos todas segocos as palabras xuntiñas. Aberto por reformas@crtvg.es. Temos fame, Carnocho, das tuas palabras, dos teus anuncios. Temos fame, Carnochiña, das tuas maquetas, da tua eclosión sonora. Afortunadamente nesta discotasca a comunicación existe. Procede, Concha? Pois temos o segundo comunicado de Xurxo Gómez Alonso, que nos dice que xa entrou na páxina de Zen, que nos preguntaba outro día como se podía, que podía facer para facerse con un disco de Zen. Pois xa entrou na páxina, ainda non teñen discos a venda, pero pódense baixar todas as cancións que teñen. Están caralludas todas. Saúdo dende o Ribeiro. Pois recibimos ese saúdo de Xurxo. Como é, por certo, o enderezo da páxina de Zenk dende a Suiza? Pois www.zenk.ch. Correcto, vos apuntei ben, 3 www.zenk con CENK.ch, que é o propio das matrículas de Suiza, da Confederación Helvética. Algúns pensan que son de Lousame, mais non, o conxunto de Xurxo Adrián Gaiteiro son de Lausanne, Suiza, Scam.celta, Senk. E outro recorte que nos chegou a discotasca de Aberto por Reformas. Este recorte procede directamente de Santiago, en concreto da Xentalla do Pichel, ese local que está situado na rúa Santa Clara número 21, porque este sábado 11 de febreiro, a Asociación Cultural da Xentalla do Pichel quer convidar ao primeiro espectáculo teatral, Concha de la Fuente, especialmente deseñado para bebés entre 6 meses e 3 anos. Wow, non, chamase Glup Glup. O primeiro espectáculo para pequechos entre 6 meses e 3 anos. E tamén terá lugar a presentación do disco do grupo de música tradicional Ardentía, 15 anos de viaxe. Por certo, Ardentía que vai estar nas Quimbambas esta semana. Ai. Sinto que é un ai afirmativo. Ben, pois quedemos na primeira parte. Da Xentalla do Pichel tamén quere colaborar cos miúdos para que os miúdos participen nas nosas actividades. E que mellor forma que a presentación no Pichel a partir das 5:30 da primeira obra de teatro especialmente para eles e elas, para bebés de 6 meses a 3 anos. Chámanlle Glup Glup. É unha historia de amizade entre un barquiño de papel e un peixe, contada a través dunha linguaxe sinxela, quase xestual e chea de estímulos. Isto é para o sábado que ven, pero préstame tanto isto de Glup Glup que tamén leo toda nova. Despois haberá unha grande chocolatada de balde. En fin, próximo sábado en Santiago, na Xentalla do Pichel, na rúa Santa Clara 21, esa festa Glup Glup, unha obra de teatro específica para pequeniños, para auténticas crianzas, para auténticos bebés entre 6 meses e 3 anos. Pero son de Senk, o conxunto de ska punk celta natural de Lausanne pola banda da Suiza, un gaiteiro suizo natural con familia na parte do Morrazo, en concreto no Seixo. E ainda temos máis recados que chegaron a nosa discotasca. Concha de la Fuente. Vou ler o seguinte, que é de Salva. Boas tardes, becerriños. Boas tardes. Boas tardes. No, pero repite, como dixeches? Boas tardes, becerriños, de Aberto por Reformas. Como? Repite outra vez que non me entendín ben.
Chámanos becerriños, Bueno. Unha forma cariñosa, Iso é por mí. Evidentemente, nin por Rosa, nin por Concha da Fuente poden atender a tal comentario de tanta amizade. Aí, neno. Aí. Becerriño. Eso, sodes uns fenómenos. Xa me facedes moi agradable as xornadas da tarde. Desexaba saber que hai que facer para conseguir un CD de Matraca Perversa. Que hai que facer para conseguir un CD de Matraca Perversa? Efectivamente, quitaron xa 2 discos. Primeiro, aquela maqueta que leva que utilizamos como cabeceira deste espazo emocional, iso de a nosa historia, facémola nós. Quitaron un segundo disco hai pouco chamado Evolucionarios ou Evolucionarias, que conta a historia dunha nova raza mutante que naceu aquí en Galiza tras a hecatombe do Prestige, a consecuencia do chapapote. En fin, ti vai a tua tenda habitual, reclama ese Evolucionarios, Evolucionarias da Matraca Perversa, pero se non es quen de conseguilo, o mellor é que acudas a comunicación virtual 3w.matracaperversa.com www.matracaperversa.com. E se non, acudindo a ese océano chamada a rede de internet, pulsas o nome de Matraca Perversa e seguro que se produce a comunicación. En todo caso, lancémonos tamén a ese océano proceloso, esas augas da vida que chegan dende a estrada con un pé na Argentina e outro en Santiago que lle chaman a Matraca Perversa. Así lentamente, con suavidade, camiñando no medio da semana cara a catarse da noite. Un disco prodixioso, Evolucionarios. Para ti, para vostede, que gosta do calor da boa música. Non sintes como nos pusúe lentamente emoción Concha de la Fuente? Sí. Porque me gustan a min as verbenas. Elegancia metaleira, a Matraca Perversa. Ten que estar na súa discoteca, señora. Evolucionarios. A Matraca Perversa, Evolucionarios, Splash. Facémonos juntos, non? Sí, a Matraca Perversa, Evolucionarios, Splash. Esa trompeta de Manuel Paino impresionante. Paixón pola música en estado puro, a Matraca Perversa, sons de terceiro milenio agromando en aberto por Reformas. Insistimos interesados na súa obra, www.matracaperversa.com ou simplemente na inmensidade da rede de internet
pulsar matraca perversa e encontraredes vos con esta realidade sonora evolucionarios. E nós temos que continuar cara adiante, porque Concha de la Fuente xa sinto como está proendo dentro de min unha paixón cósmica. Sí. Sabes por onde vou? Sí. E por onde vou? Vaste disfrazar, non? Efectivamente, se está chegando toda a paixón. Teremos unha pequena pausa previa. Toda a paixón dese tempo do mundo revés que lle chaman o entroido. En Congelados Gran Sol, coidar a túa saúde e a túa economía é así de fácil. Zanquiños de mar, 2 euros o kilo. Linguado pequeno, 1 euro o kilo. Lura, 2 euros o kilo. Patas de porco, 1 euro o kilo. Tendas Gran Sol, onde a calidade tamén ten prezo. Pancarta.com. Estamos á vanguarda en impresión digital. Entra na web pancarta.com, elixe o produto que necesites e deseña o ti mesmo. Impresión en gran formato e alta resolución. Gran variedade de materiais e prazos de entrega curtos. Máis información no 902 232 202. Febreiro ten moito que ver en El Corte Inglés, por iso agora nas rebaixas tes estas increíbles ofertas para home. Unha gran selección de traxes e gravatas a un 50% de desconto. E unha ampla variedade de camisas a só 35 euros. Cada día que pasa, as rebaixas son máis sorprendentes. En El Corte Inglés, febreiro ten moito que ver. Paixón polas rebaixas. Crónica das 8 é a cita da tarde para saber que pasou na nosa terra. Rocío González. Na Crónica das 8 resumimos todo o que pasou en Galicia. Escoitamos as voces de todos os protagonistas do día. De luns a venres, ás 8 do serán, Galicia segue sendo o primeiro. Crónica das 8. Radio Galega. Servizos informativos. Teatro 29 minutos. Aberto por Reformas, unha versión de Xosé Afonso, de Xorxe Riboti, O Entrudo. O entrudo, xurgalheiro, que non deixas assentar as mocinhas ao solheiro. Eu quero ir para o monte, eu quero ir para o monte. E no monte que estou bem, no monte que estou bem. Eu quero ir para o monte, eu quero ir para o monte, onde não veja ninguém, no monte que estou bem. O Entrudo, o Antroido. En versión tras os montes, a forza da natureza que agroma pola primavera e que estupa tamén no máis fondo de todos nós. Contate algo que eu xa non podo, estou posuído, Concha. Non sei. É a eclosión da natureza, o Entrudo, Xorxe Riboti. Cunha versión dese tema do grandioso, do incomparable, da cabeciña prodixiosa de Xosé Afonso. Tambourando os pandeiros que é o propio pulso da terra, que é o propio pulso dos nosos corazóns. E dende xa recuncamos no que decíamos onte. Dende Aberto por Reformas reclamamos que na nosa discotasca, que ata a nosa discotasca cheguen eses CDs, porque agora xa se editan en CD das comparsas pangalaicas. Toda a zona leva Ourense. No, pero hai que recoñecer que sí, que... Pero que pasa no Morrazo? Que pasa no Morrazo, no Entroido? Esas comparsas de Cangas, de Moaña, do Ío, é impresionante. Toda a zona levan sempre as chirigotas de Cádiz. Ai, aquellos duros antiguos que tanto en Cádiz dieron que hablar. E que pasa co inxenio en estado puro que procedente do Morrazo? Aquelas comparsas de antes, os deputados, os da taza, esas comparsas da xente nova revirinchando con todo o poder da emoción. Que se vexa logo, que se vexa. Que nos envíen eses CDs urgentemente aquí a Radio Galega, Aberto por Reformas. Logo nos a distribuiremos por diferentes programas a ver se nos fan caso. Pero en todo caso que nos mande as súas... E non tienen que ser só do Morrazo. Na Coruña existe unha das mellores comparsas de Antroido de todo o planeta. Que se vexa, Chámanlle que os se maracos, vexa. impresionante.
Íanse retirar hai 15 anos e seguen en estado de auténtica eclosión emocional. Con parceiros, con parceiras pangalaicos, acudide a chamada de Aberto por Reformas. A grande chamada do Antroido que estou para nós. Vemos unha rapaza normal que pasea pola rúa de San Pedro de Santiago de Compostela, por exemplo. Unha persona calquera que representa a media do noso país. Por exemplo, Concha de la Fuente. Hola. Ai, hola, que tal? Que sorpresa. Pues mira. Que fai vostede por aquí, por Aberto por Reformas? Nada, estou paseando por esta rúa tan maravillosa que é a rúa de San Pedro. A rúa de San Pedro conduce directamente aquí ao centro místico da discotasca de Aberto por Reformas. Claro que sí. Señorita Conchita de la Fuente, que lle suxere a vostede, que connota para vostede, que sensacións sonoras e mesmo visuais provocan vostede a palabra entroido? Chirigota, burla. Correcto? Sí, que máis? Cachola de porco, orella, sí, orella, fuciño, sí. Bravo. Cocido, eso, bravo, tal. Licor café. Licor café. O poder do antroido que nos posúe. E logo moita festa. E moita xenreira tamén, o antroido mundo ao revés. O tempo que aproveitamos para que Estoupe saia con toda a súa rabudeza a nosa lingua, ás veces doce como un beixo, ás veces dura como unha lima, para explicar as verdades do mundo. Por iso, e tamén escutábamos este clásico onte, naqueles anos 70, os rapaces do Fol 72, logo coñecidos como Fuxan os Ventos, editaron unha repichoca chamada Cantiga para unha antroidada, que era pura crítica dese tempo de ditadura que ainda estaban arrastrando a morrer a Franco, a democracia, non sabía ninguén se chegara ou non chegara, e eles armaron esta peza que xa está dentro da historia da nosa música, que lle chaman Cantiga para unha antroidada. Se non te desachos, traguémolos nós. Ei carros con bois, ei carros con bois, se non te desachos traguémolos nós. Fuxan os ventos e Cantiga para unha noidada. A conciencia crítica naquela Galiza dos anos 70. Pero nesta Galiza do terceiro milenio tamén hai moitas cousas das que nos queixar, especialmente
podemos manifestalas cando chega o tempo do Entroido. Polo entanto, que reclamamos? Concha de la Fuente, ás 4:36 minutos, en Aberto por Reformas. Reclamamos, Xurxo Souto, maquetas de comparsas de Entroido. Por favor, aquí a Radio Galega, en Aberto por Reformas. Sabemos que hai comparsas impresionantes en todo o noso país. Non vai ser toda a zona, que a merecen, por suposto, para as chirigotas e para as murgas de Cádiz. Falemos desas comparsas da banda de Viveiro. Por Iso exemplo, de canta de meniños. Bueno, agora non podo cantar porque está sonando outra peza de fondo. A letra decía: cantade meniños, bebé de Ribeiro, cantade meniños, somos de Viveiro. Por exemplo, nas Mariñas e, por exemplo, sobre todo, pola banda do Morrazo. Seguiremos insistindo nesta teima, ainda quedan uns días para o Entroido, aquí en Aberto por Reforma. Atención, Concha de la Fuente. Que? Van a acontecer cousas moi intensas e mesmo moi graves aquí neste tempo. Póñome a temblar. Que? Póñome a temblar. Ponte a bailar. E cando acontecen irrupcións sonoras importantes, recibimos primeiro unha loumiña en clave de soul de Maquinillo directamente dende Labañou da Coruña, coa presencia dese superheroe coñecido como Superkini. Un neno que movida. Que aí vos ven, Superkini. Superkini. E cando queiras meter bulla, aunque sexa culpa túa, son Superkini, nunca me achanto, por un colega sempre salto. ¡Qué movida! ¿Quién nos viene? ¡El Superkini! ¡Qué movida! ¿Quién nos viene? ¡El Superkini! En esa dimensión Superkini acudimos. Teño un sentimento heavy. Sí? Digo moitas veces: señora, non hai cousa mellor no mundo que ter un fillo heavy. Os heavies, especialistas sempre en electrónica, en electricidade, sempre son quen de amañar calquera batidora, calquer electrodoméstico. Os heavies, especialistas en perruquería, esas guedellas maravillosas, normalmente con esas crechas, con esos rizos tan fermosos. En fin, é unha maravilla ter un fillo heavy. E cargado de orgullo, especialmente dedicado para ti, Concha de la Fuente. Sí, a ver. Quero entregarlle ao mundo unha emulsión sonora creada por esta Radio Factoría, polos servicios de produción da Radio Galega. Moito traballan, Moito traballan. Chegaron dende Vigo, chegaron Orfos. Orfos é o nome do conxunto. Sí. Temperamento heavy desta maqueta recén saída do trinque, gravada aquí en decembro e que expansionamos dunha forma absolutamente eufórica en Aberto por Reformas. No tempo Superkini, un neno que movida. Belaiván, Beleice e vamos polas ondas hercianas, as cinzas de Orfos. Digo unha cousa, cala a boquiña. Non hai cousa mellor no mundo, señora, que ter un fillo. Punky. Non hai cousa mellor no mundo, señora, que ter un fillo. Ah. Orfos.
Orfos de Vigo, estrea mundial en aberto por Reformas. A repichoca chamase Cinzas e saiu directamente da Radio Factoría. A grabación feita polos compañeiros do produto da dimensión de produción externa da nosa casa con Toño Vázquez. Orfos, virtuosismo heavy nesta dimensión de aberto por Reformas e o comentario crítico de Concha de la Fuente. Partimos, insisto, Concha, da máis absoluta inocencia por outra parte. Non tiñas escuitado en ningún momento, non sabías absolutamente nada de Orfos de Vigo. Pero de Orfos nada. Non sabías que viñeran pola radio ni nada. Adoptados rapidamente dende hoxe, dende agora mesmo, por aberto por Reformas. Que letra, que letra. Con que concepto te quedas fundamental? Con que concepto te quedas fundamental desta letra? Isto, a máis naturaleza? A nai natureza. A natureza é a nosa nai. Porque xa sabe, señora, non hai cousa mellor no mundo que ter un fillo heavy. Orfos, estrea mundial en aberto por Reformas. Gracias, Toño Vázquez, gracias, compañeros do Servicio de Grabacións, por entregarnos e compartir con nós dende a Radio Factoría tanta maravilla. Continuamos en aberto por Reformas. Viveros del Noroeste presenta campaña 2006. Ven gozar de 40 ferrados de saúde. Unha infinidade de árbores, abetos, cedros, acibros, palmeiras, froiteiras, incluso dando froita. Unha infinidade de plantas, camelias, azaleas, gardenias, magnolio, rododendros. Todo a prezos excepcionais de rebaixas. Pro teu chalé, casa de campo, terraza ou balcón, en Viveros del Noroeste tes unha infinidade de posibilidades. Viveros del Noroeste, na Telleira, Ares, A Coruña, teléfono 981 46 80 34. Se o que buscas é o sabor tradicional do embutido galego, Embutidos Suarna acércacho a túa mesa. Embutidos feitos dun xeito artesanal para o disfrute do teu paladar. Chourizos, salchichóns, botelos. E non nos olvidemos da original, a de sempre auténtica Androlla de Navia. Embutidos Suarna, en As Veigas, Navia de Suarna. O sabor tradicional do embutido galego. Voar con Aire Europa non ten prezo. Agora nas oficinas de Halcón Viaxes oferta estrela. 10 euros voo, ida e volta. Si, oíu ben, 10 euros voo, ida e volta a Europa, Baleares e Canarias para viaxar do 4 de febreiro ao 25 de marzo. Consulte destinos incluídos nesta promoción. Halcón Viaxes, a forma máis intelixente de viaxar. Todas as mañás hai un día por diante con Xusto López Carril. Así sou o último programa. Tiña un tío cura que estaba de visita a casa, aquela aldea, e trouxome como agasallo unha pelota. Bueno, pois eu marchei rapidamente, deixei o cura falando ca miña nai, que era a súa irmá, e fun a xugar a pelota un lameiro pequeniño, e pegolle unha patada e o primeiro que marchou a pelota unha leira de patacas e caeu encima dun choto e ali quedou pinchada. Pois foi un dos disgustos grandes da miña vida. E isto é unha pincelada do que nos imos atopar na próxima edición de Un día por diante. Entrevista co secretario xeral de Migración, Manuel Luis Rodríguez. Un día por diante con Xusto López Carril. De luns a venres de 9:30 a 2 na Radio Galega. Cousa tan bonita, 4:48 minutos, estamos en aberto por Reformas, petiscando, descubrindo a nova dimensión, o adianto do novo espectáculo de Nova Galega de Danza, Engado, que agromará, que se fará epifanía o próximo venres no Teatro Rosalía de Castro. Engado.
engado un adiante musical do novo espectáculo de Nova Galega de danza. Espabila, Xurxo, xa chegou a hora. Xa chegou a hora. Xa. 4:50 minutos. É o tempo do momento desconcerto. Todo está tan escuro. Que hora é? Eu que sei. As 4:10. As 5:10, Concha de la Fuente, é o momento desconcerto. Pero é de día ou de noite? E que máis dá? Segundo que cadre. Para mí casi de noite. E o momento desconcerto. Un deses días, verdade? Algo así. A bofé que algo así. É un momento desconcerto con Rosa Rodríguez. Primeira cuestión. Que música nos poñerá Rosa Rodríguez no momento desconcerto? Que impacto sonoro provocará na nosa orella a elección de Rosa Rodríguez no momento desconcerto? Que vai acontecer de seguido un aberto por reformas no momento desconcerto de Rosa Rodríguez? Rosa, perdón, fala a ti, Concha de la Fuente, que non me estou recuperando da lección que fixe o momento desconcerto Rosa Rodríguez. Fala a ti, Rosa. Son eles, directamente de Ribeira, os que demostraron que cantando en galego se podía ser superventas en estado puro. Son eles gamberros irreverentes versioneando a todo tipo de clásicos. Son os Heredeiros da Cruz. Se lle prestan, alégrome. Se non lle prestan, a mí non me faga reclamación ninguna. A responsabilidade é toda de Rosa Rodríguez no seu momento desconcerto. Inmensa cultura musical de Rosa Rodríguez, a flor da maía, fecundando este momento desconcerto con estes clásicos dos 90, os Heredeiros da Cruz. Fermosa elección, Rosa Rodríguez. Sí, fixo moi ben. Conseguiche sorprendernos, desacougarnos e logo meternos polo rego da melodía. Pero a revancha será... Vaite preparando, Rosilla. Vaite preparando. Superado o momento desconcerto, sentimos a chamada de África directamente dende Mozambique, ese tambor de Fran Pérez. Quero ser tambor, está velho de gritar. O velho Deus dos homens, deixa-me ser tambor, corpo e alma só tambor.
quente dos trópicos. Nascida no mato do desespero, num rio correndo para o mar do desespero, num sagaia temperada no lume vivo do desespero, nem mesmo poesia forjada na dor rubra do desespero, nem nada. De gritar na lua cheia da minha terra. É auténtica maravilla. O sol da minha terra. Fran Pérez, natural de Santiago, máis auténtico vienés parruliño de Noia, que chegou polo rego da música ás augas do Océano Índico, a Mozambique. Mozambique, na ribeira do Océano Índico, onde pescan os mariñeiros de Baiona o atún cimarrón. Sino que xa o contei varias veces, pero sempre me acorda cando escoito esta música o meu amigo Álvaro de Baiona, que me di que cando tocan Mombasa, tocan a Seychelles, tocan Madagascar, e din que as illas Seychelles, sí, teñen moito poder turístico, pero Madagascar tenche outra alegría. Madagascar é moito máis pobriño, pero tenche outra alegría. É nin rio, nin flor, nin zagaia por enquanto, é nin mesmo poesia. Só tambor ecoando como a canção da força da vida. A lingua dos galegos, a lingua das galegas que naceu na fin do mundo, esas palabras fermosas que se estenderon por todo o planeta, que chegan dende Fisterra a Maputo pola Panda de Mozambique, que chegan dende Mozambique do Océano Índico, onde por certo hai unha illa que chaman a Galega. Un tema interesante, o que temos que recuncar en varias veces. E o responsable, parece ser, que foi un tal Xoán da Nova, natural de Maceda, o terceiro navegador. Despois de Vasco da Gama, navegou cara a India Cabral, e despois un galego de Maceda que chamaban Xoán da Nova. Pois iso, as treboadas da banda de Tras os Montes, os tambores de Maputo e tamén, por favor, Rosa, vai nos dar tempo, verdade? Os tambores de Brasil. País, continente, maravilla sonora, simplemente Lenine. ¿Algún comentario, Concha de la Fuente? Esta dedicamos ya a Rosa Rodríguez. Recuperar ese momento de desconcerto, de tanto desacón. Agora vemos a luz. Já subi nesse ringue, o país do swing é o país da contradição. Eu canto pro rei da levada, na lei da embolada, na língua da percussão, a dança, mugango, dengo, a xiga do mamulengo. E contra do meu costume, Concha de la Fuente, non che pregunto que vai acontecer nas quimbambas, porque sei que nas quimbambas ese mundo do revés vai quedar posuído polo poder da música. Sí. Teño dates, quedaches descolocada. No. Melómanos do mundo, acudan ás quimbambas e descubran a maravilla desa arte sonora que nos posúe, nos fai e que nos trae a felicidade. Pois boa sorte nesa viaxe que se conduce ás quimbambas. Nos tamén pasaremos pola peneira que nos ofrecen os nosos compañeiros dos servizos informativos e despois seguiremos descubrindo cousas bonitas no mundo ao revés que chaman as quimbambas. 3, 2, 1, talojo, amigos, partiu! Já que sou brasileiro,